Hai que falar para cámara. Hombre, claro, que non... Sí, hombre, contanos o que se pode atopar aquí en Barbudos. Licores de Licores de que? Licores de que? Licores de Europa. Sí. Licor café picante, licor café descafeinado, licor de... O que non entendo é o licor café descafeinado. Para que a xente poda dormir, os que teñen mala conciencia. Pero, escoita, con tomar licor café durmes de maravilla, xa, non. Non. Eu penso que pola conciencia, pero... Que nuevo. Hai que axudar a todo o mundo a que poda beber Lleva 2 años. despois de descafeinado, despois de Es froito. muy estresante, ¿quieres probar? Canto tempo levades con isto de Barbudos e facendo licores? 6 Ah, anos sí, vai facer ahora. En un baby shower. agosto, a primeira vez que fomos vender a baby Baco Festa shower. en agosto de 2018, así que fai 6 E que tal vai o chollo? Non hai queixa. Vai indo. Pois logo xa está. Mira, o que tedes é moita parroquia aquí, que non queren sair, pero mira cuánta parroquia hai aquí, eh? Miremos. Hombre, claro. Xa está. Sí, hombre, claro. É agradecido, non? Moitas gracias, como sempre.